Saúdos, benvidas, benvidos. Hoxe en Noticias Dispersas estamos moi contentos porque temos o noso primeiro foro Noticias Dispersas. Porque non todos os foros que organiza a prensa en Ourense teñen que ser rancios. Ben, neste caso o mellor vai cheirar un pouquiño a naftalina porque imos falar dos Baltar. Unha saga familiar moi importante, fundamental para entender Ourense e Galicia. Está ben o plano, David? Sí. Perfecto. Fundamental para entender Ourense e Galicia. Comezamos. Ourienses, Baltar non será candidato a presidir a Deputación de Ourense. O home de excepción que ante Deus e ante a historia asumiu a inmensa responsabilidade do máis exixente e sacrificado servizo a Ourense, entregou o seu cargo, queimado, día a día, hora a hora, multa a multa, no cumplimento dunha misión transcendental. Eu sei que nestes momentos a miña voz chegará aos vosos fogares entrecortada e confundida polo murmurio dos vosos aloucos e das vosas pregarias. É natural. É o pranto de Ourense que sinte como nunca a angustia infinita da súa orfandade. É a hora da dor e da tristura. Pero non é a hora do abatemento nin da desesperanza. É certo que Baltar, como antes o seu pai, o que durante tantos anos foi o noso caudillo, xa non estará entre nós, pero déixanos a súa obra, as súas redes clientelares, as súas miradas interesantes á cámara. E por que non dicilo? Probablemente o alcalde de Ourense que nos comemos para asegurarnos este último mandato que quedará sempre nos nosos corazóns. Quédanos o seu exemplo. Léganos un mandato histórico de inexcusable cumprimento. Porque fun testemunha da súa derradeira xornada de traballo, cando xa os escándalos fixeran presa no seu corazón, podo asegurarvos que para vos e para Ourense, ou para Palencia, foi o seu último pensamento, plasmado nesta mensaxe coa que o noso amado líder despídese desta Ourense a que tanto quixo e da que se serviu tan apaixonadamente. Ante a inminente constitución das corporacións locais da provincia de Ourense e como presidente do partido político que gañou as eleccións a nivel provincial, traballo para conformar gobernos populares solventes ao longo de todo o territorio. Neste sentido, tamén traballo para facilitar que a Deputación Provincial teña un presidente ou presidenta do Partido Popular, a única formación política que concorriu ás eleccións do 28 de maio cun proxecto provincial a desenvolver para seguir impulsando Ourense. Non hai interese maior que o interese xeral da provincia. Por iso, a configuración das corporacións locais non é unha cuestión de nomes, senón de siglas e de proxectos. A política é responsabilidade e é estabilidade. Descarto formar parte da próxima corporación provincial. Non tomarei posesión da miña acta como concelleiro de Esgos. E este paso non diminúe en absoluto o meu compromiso por Ourense. Como presidente provincial do Partido Popular de Ourense, seguirei loitando, como sempre, polo futuro desta provincia, co inminente reto de contribuir á chegada do ourensán Alberto Núñez Feijóo á presidencia de España.
O 14 de xuño de 2023, a través deste comunicado de prensa que acabamos de gozar, porque non hai outra palabra que o defina mellor, púñase fin a 36 anos de goberno da dinastía Baltar en Ourense. A súa mesiánica despedida é significativa. Beizóns, abeizóanos. O noso papá marchaba. Marchou? Intentaremos falar sobre se marchou ou non marchou. Esta dinastía política, como dixemos antes, é fundamental para entender o que é Ourense e o que é Galicia. Cristina Huete e Primitivo Carbajo escribiron este libro, Os Baltar, no que falan sobre este período histórico tan importante para todos e para todas. E temos con nós, é un auténtico prazer, a Cristina Huete, que foi xornalista do País, que foi o azote de Baltar pai e de Baltar fillo tamén, non? Moitas grazas por vir, un aplauso para Cristina Huete. Gracias a vos. E gracias a todos os que estades aquí, porque non pensaba que pudera haber tanta xente interesada. Bueno, no que fai Diego, sí, por suposto. Bueno, vamos a empezar. Bueno, as felacións deixámolas para despois. As beizos deixamos. Non sei, fixerasme algunha pregunta, non? Non, ainda non, simplemente saudábache. Simplemente saudábache. Dome por saudada. Pero empezamos polas preguntas. Antes de nada, tamén está aquí Alfonso Cid, compañeiro de Radio Liberdade, de unha parte do Eixo do Mal en Ourense actualmente. Ele é xornalista, traballou durante moitos anos na prensa desta cidade, 30 e pico anos na Radio Galega e antes en prensa escrita, así que viviu tamén esta época da que imos falar. Boa noite. O que quería decir, que non me preguntaras, é que sí, que efectivamente eu traballei durante moitos anos, porque son xa unha señora maior, no xornalismo ourensá, facendo información política. A información política era Baltar 1, Baltar 2, Baltar 3, porque non lles deu tempo, pero supoño que estaba programado. Bueno, pero quero decir que como a min un montón de compañeiros máis, está Alfonso ao meu lado, pero é que un montón de compañeiros máis adicámonos e fixemos isto. Ben é certo que os medios de comunicación dependen en moitos casos do poder político. Eu é certo que puden traballar con moitísima liberdade, creo que con absoluta liberdade, cando estiven no diario El País, non porque o diario El País sexa nada, sino porque os Baltar non chegaban, non podían controlalo. Entón, dábanme carta blanca pese as chamadas continuas, as querelas e pese a burofases preventivos, porque eu iba a algún sitio para preguntar ou pedir algún papel e mandaban un burofás para que non se lle ocurra publicar nada a esta señora. Como a min, moitos compañeiros igual de, o sea, máis ou igual de xornalistas que a min, igual de comprometidos, pero que cada un fai o que pode cando o medio, que son empresas, os medios de comunicación para o que traballas, dante facilidades ou non. Quería puntualizar eso. É unha puntualización ben interesante. Tamén relacionase coa primeira pregunta que tiña eu prevista facerche. Unha diferencia entre ti e os outros compañeros xornalistas que non podían falar do que estaba pasando por cousas é que a ti recibeches varias denuncias de Baltar o seu entorno. Cantas denuncias? A ver, non levo a conta, máis de media docena de veces estiven sentada no banquiño. Unha desas, casi nunca por eles directamente, sempre polos esbirros, xente que tiña cargos de transparencia, nomeados a dedo para velar pola transparencia da institución. Bueno, xente así tal, e unha das veces denunciada en vía penal por chamarlle tránsfuga a un señor que era 3 veces tránsfuga, según a RAE, a RAG e calquera organismo, incluso pola RAG noruega, era un tránsfuga porque cambiou 3 veces de partido político. A última vez foi do PSOE ou PP, non? Sí, sí. E xusto chegar ao PP atopou un emprego como garante da transparencia da institución, da Deputación. Ese foi o que me denunciou en vía penal. Denunciou e en Ourense gañou, verdade? Non gañou, non. En Ourense. Non gañou, non. Perdeu en vía penal. Perdón, sí. Non. Quen gañou, non sei quen gañou, pero o xuíz que instruiu esa denuncia foi o mismo que o que instruiu a denuncia polo enchufismo pola que acabou condenado Baltar, o pai.
só por enchufar a 104 dos miles que tiñan enchufados, pero estos 104 foron enchufados nas vésperas do congreso que gañou o fillo frente de iso vamos falar máis tarde, bueno, non nos adiantemos. Bueno, supoño que todos sabedes esa historia. Bueno, pues o xuíz que instruiu a denuncia que presentará o PSOE contra Baltar por eses 104 enchufados foi o mismo que instruiu a denuncia que me puxo este tránsfuga a mí por chamarlle tránsfuga. O xuíz era Leonardo Álvarez. O que pasa que no caso de Baltar non pediu fianza, no meu caso puxo unha fianza de 20.000 euros que naturalmente pagou o xornal porque eu non podería facelo e o xornal non só a pagou, sino que me dixo sigue que te queren calar, porque claro, si saes desprovisto sin chaleco antibalas mátante a primeira e xa non hai nada máis que contar e por eso, bueno, puden seguir facendo xornalismo. Isto para poñer un pouco de contexto sobre quen é Cristina Güete, se alguén non coñecía a Cristina Güete. O subtítulo do libro pareceme fascinante, porque o libro chamase Os Baltar, a senda do caciquismo na democracia plena. Pode haber democracia plena sen información veraz? A ver, o subtítulo está posto aínda que aí non apareza en cursiva. Evidentemente é unha ironía, porque en democracia plena o sistema todo, empezando polos partidos políticos, a ver, eu defendo os curritos do PSOE, do Bloque, que eran os que pasaban información, os que lle pedías papéis, atopaban os papéis para poder escribir, porque sin documentación non se podía publicar nada, ni se pode, e é lógico, pero a nivel autonómico, eses mesmos partidos miraban para outro lado. A nivel estatal, xa non digamos. A nivel judicial, o que no libro chamamos a tropa, que son todos os alcaldes concelleiros do PP con outra tropa de fillos, parentes, curmáns enchufados na Diputación, dos que dependía o triunfo de Baltar e consecuentemente de Feijóo. O baltarismo o que fixo foi garantir as maiorías consecutivas do PP na Xunta de Galicia, primeiro de Fraga, despois de Feijóo. Eu penso que Baltar estaba preparando o fillo para ser presidente da Xunta. Se se reagrupa, igual o pode conseguir, non sei xa. Espérome calquera cousa. Creo que perdín o fío. Bueno, xa contestaste esa pregunta e estabas falando de cousas das que vamos a falar despois, así que non te preocupes, vale. Que incidiremos. Parezo periodista. Vale. Dispersa, dispersa, claro. É así. Moi dispersa. É así. Sí. Pero non vou falar solamente eu, o amplio equipo de Noticias Dispersas. Se quere facerche preguntas, realización, podemos conectar co compañeiro Diego Freire. Diego Freire, estás por aí, en algún sitio especial, verdade? Onde estás? Contanos. Pois sí, compañeiro, estamos nun lugar ben especial. Esta é a localidade de Razamonde, no concello de Cenlle. Estamos, por casualidades da vida, a escasos kilómetros da sede central de Noticias Dispersas. Sí, a sede central de Noticias Dispersas está no concello de Cenlle. Un concello que moita xente tal vez non podería ubicar nun plano, pero que foi realmente importante para a historia da ourensanía. Aquí, no concello de Cenlle, naceu e aquí, nesta localidade, viviu ata o fin dos seus días Eulogio Gómez Franqueira, unha persoa moi importante. Poderíamos mesmo dicir que foi a persoa máis importante da Santísima Trinidade da ourensanía predemocrática. Ben, predemocrática e tamén democrática. Esta Santísima Trinidade da ourensanía, ademais de por Gómez Franqueira, estaba conformada por Martín Esparza, coñecido como Caíto, e José Luis Outeiriño. Non sei se lle sona este apelido. La región, afilando tu inconformismo desde 1910. Porque, por casualidades da vida, moitos apelidos fundamentais para entender Ourense repítense ao longo da historia. Cousas da meritocracia, xa saben vostedes. Falamos de persoas que foron moi importantes na dictadura e na democracia. Aínda que Martín Esparza caeu en desgraza logo de ser condenado por estafa continuada na súa, por outra parte, magnífica xestión de Caixa Ourense. Non vos preocupedes, foi indultado polo rei Juan Carlos. E mesmo foi enterrado en Ourense con grandes loas de la región. O xornal inconformista que dirixía Outeiriño, que sigue dirixindo Outeiriño, aínda que este Outeiriño é o fillo do outro Outeiriño. Meritocracia. Salvo por este pequeno revés de Martín Esparza, as persoas máis importantes dos inicios da democracia na provincia de Ourense, como o propio Gómez Franqueira, estaban moi vencelladas ao réxime franquista. Franqueira foi nos anos 50 concelleiro do goberno de Castrelo de Miño. En esa mesma década fundou UTECO, a Unión Territorial de Cooperativas del Campo de Ourense, precursora da empresa Coren,
non sei se lle resulta familiar. Coa chegada da democracia, Franqueira converteuse nun demócrata de toda a vida e arrimouse á UCD. Mesmo foi deputado nas Cortes de Madrid. E aquí, en Razamonde, onde vivía, foi quen de repeler un secuestro de ETA político-militar, con tiroteo incluído. Damos tantas voltas para preguntarche, Cristina, pódese dicir que Eulogio Gómez Franqueira foi a persoa máis importante na provincia de Ourense do século XX? Exaxeramos? Ti que crees? Conta. A ver, bueno, a nivel político parece indiscutible porque hubo empresarios como por ejemplo Barreiros que, bueno, a nivel empresarial posiblemente o superaron na creación de emprego e tal, que curiosamente Barreiros acabou en Cuba con Fidel facendo o diésel, os autobuses eses. Bueno, debería empezar dicindo que Franqueira, a ver, era un tipo moi sagaz na súa primeira etapa, o mellor tamén despois. Tivo veleidades galeguistas, estuvo aí a piques o próximo ás mocidades galeguistas, isto despois de ser procurador en Cortes polo tercio do franquismo. Todos procedemos de aí, todos os que nos gobernaron estiveron vinculados a Falanxe e todos os demócratas da UCD, de todo isto, procedían, incluso Baltar, porque isto é un dato que desvelamos no libro, porque Baltar sempre ocultou, e que gracias a Félix García Yáñez, no libro que fixo sobre Casa Ourense, que non recordo títulos, da igual, fixo un libro interesantísimo, son moi dispersa, sobre Caixa Ourense, estivemos en contacto e atopou, e non chegou a publicalo el, foi tan xeneroso que me pasou a documentación. Baltar foi enchufado na Deputación pola Falanxe cando era un rapaz moi novo, porque era, non só un que era ben, era un tipo que facía favores, estaba disposto sempre, levoche eu, traigoche o que queiras, que precisas, que tal, que non sei que. O padriño primeira parte. Efectivamente, tal cual. E bueno, cobrando en alfombras, non? Claro, sí, luego claro, eso non era, nunca era gratis. Os favores logo se cobran. Él os cobraba, vamos. Entón, si, volvendo a Franqueira, bueno, pois Franqueira tivo esas veleidades tal, procurador en Cortes no franquismo, na democracia fixose demócrata, elexiu, é certo que Fraga tiraballe os trastos desde Alianza Popular, pero el preferiu a Cabanillas, que estaba casado cunha ourensana, igual lle quedaba máis tal, non sei, preferiu a Cabanillas, Pío Cabanillas. Entón acabou na UCD, pero co estrepitoso fracaso da UCD, el tiña fundado xa antes, e que isto é unha cousa moi do baltarismo e do que está sucedendo o baltarismo. O fillo púsolle a isto do que estou a falar o nome de Ourensanía e o sucesor dos Baltar chámalle Ourensanidade. E a mí dame que pensar todo isto. Franqueira fundou a APO antes de ser diputado demócrata pola UCD, que era Acción Política Ourensana. Orensana, non te pasa. Sí, coa que viu que Ourense podía negociar para facerse forte en Galicia. Ourense, el, supoño, o seu partido, acabou montando Coalición Galega, previamente centristas de Ourense, logo Coalición Galega, e despois sufriu un ictus que o tivo retirado na casa tal, e aí Victorino Núñez, que era o seu delfín e verdadeiro sucesor, puxo de porteiro ali para filtrar as visitas que iban ver a Franqueira, que non podía falar, pero según din, enterábase do que pasaba. Puxo de porteiro a Baltar, que lle chamaban o Arconada, en alusión a aquel Arconada por un porteiro de fútbol, chamabanlle o Arconada, filtraba as visitas de Victorino tal. Victorino con Baltar e coa tropa, no libro nomeamos a tropa, todos os alcaldes granxeiros, é que perdóme un pouco porque é complicado, pero si ledes o libro tamén é complicado, a verdade é que logo se me deixo aquí xente que fai falta un poquinho de lá para entender a trama completa, bueno, porque é sobrecolledor. É que mentres Franqueira facía política, enchía a provincia de granxas de Coren, primeiro porque foi presidente da Irmandade de Labradores e Gandeiros, mentras era procurador en Coren, pois tiñan ese poder. Cando tes poder, o tes, penso que en moitos campos. Entón, el meteuse en Uteco, de aí fundou Coren, encheu a provincia de Granxas, e aqueles granxeiros que en su maioría eran os mestres, o tal, non sei que,
foinos metendo no seu partido, primeiro APO, despois Centristas, Coalición Galega tal, e cando xa lle deu o ictus, Victorino, Baltar e a tropa toda esta dos da boina, que chamaba Baltar, decidiron rachar con Coalición Galega porque xente como Senén Bernárdez e Santos Oujo e tal parecíanlle uns perigosos comunistas. Rachou con Coalición Galega e crearon os Centristas de Galicia, porque os Centristas de Ourense xa non podían ser, e aínda que só eran de Ourense, eran Centristas de Galicia. E con eso colleron polo pescozo primeiro a Fraga e despois a Feijóo e a todo o que houbera estado na Xunta de Galicia co poder, porque Ourense, gracias a eses empregos, a eses favores que Baltar facía, isto enróllame moitísimo. No, pero moi ben, porque aparte é un momento clave nesa evolución que cando Victorino entende, e ti dilo no libro, a través dunha chiscadela de Baltar, que Franqueira consinte na entrega de Coalición Galega a Fraga, non? Ese é un momento clave porque, claro, Franqueira recibía, como non sei se vistes Breaking Bad, como, o sea, para Presley non si tiña o timbre na cadeira de rodas, pero todo era interpretación, claro, a través do Arconada, que era o que decía o que quería dicir o señor Franqueira. E hai un momento no que Victorino entende que sí. Que sí, que Franqueira, e claro, o resto dos coagas, dos de Coalición Galega, todos decían que non, que era mentira. Pero eles dixeron que sí, tiraron millas, formaron os centristas e controlaron o poder político galego durante case 4 décadas, que se di pronto. Aí podemos introducir unha anécdota. Franqueira vivía, xa enfermo, no Banco Pastor, no edificio Banco Pastor. Eu sei a través dunha persoa que o viu que estaba na casa un día de inicio de campaña electoral, estaba Victorino pegando cartéis onde lle correspondía, que sempre lle caía o PP encima dos váteres, curiosamente, os cartéis na zona dos váteres porque era a mellor. E sei que Franqueira estaba agarrado á barandilla e case falaba, porque realmente cando vía ou escoitaba falar de Victorino saíanlle chispas polos ollos, non? Foi unha gran traición. Sí. Eu teño tamén testemunhas, pero non probas, pero sí descoitar testemunhas tal. Si, isto é un relato de alguén que estaba no balcón. Sí, nese mesmo sentido. Así que sí, Franqueira foi un personaxe decisivo para ser o que somos agora, que somos o resto dun naufraxio, na miña opinión, porque non somos nada, porque a Deputación tivo durante case 4 décadas presupostos dende os 70 millóns hasta o 100 e pico que ten agora, e non sei que se fixo con todo eso, non vexo onde están os cartos. Como decía Woody Allen, siga o diñeiro, non? E con todo o sistema, como decía antes, todos de perfil, cada un mirando para un lado. Nin os partidos políticos, nin a xustiza deixáronnos sós, e agora deixáronnos sós con Jácome. Eso é máis adiante, pero bueno, ainda non estamos falando de Baltar, máis que tangencialmente. Porque a todo isto, por casualidades da vida, Baltar chegou a ser presidente da Deputación e tomou a súa primeira víctima, que foi Victorino Núñez, que pensaba que lle estaba guardando o sitio, pero non lle estaba guardando o sitio. A ver, claro, é que Victorino sempre pensou que estaba chamado a maiores obras na vida, non? E o iba lercho, que é unha palabra que me gusta, de Baltar, porque era un tipo moi listo, sempre lle decía: ti adícate o teu, ti eres un pensador, un político de nivel, de tal. Entón Baltar adicábase a atender os alcaldes, cando non eran alcaldes do seu partido, os portavoces, os que lles prometía empregos para eles, para os fillos, os curmáns, para os tal, para o fillo do veciño de tal, a cambio dos votos, claro, non era porque sí. Entón, además, tiña habilidade de os contrataba de 3 en 3 veces ou de 6 en 6, co cal, se non as furnas non evidenciaban o traballo feito, despedíaos e contrataba outros, quero decir, que as contas as sabía levar. Entón, si, Baltar tivo a habilidade de decirlle a Victorino: si ti eres unha... Porque Victorino era abogado e Baltar era un mestre daqueles que aprobaban tendo bachiller e tal. Por eso el decía que era un boina
estaba en contra dos que chamaba birretes, que eran fillos de señoritos, expresidentes de diputacións como Rajoy ou de notarios ou de tal. Aí entón é cando a Vitorino lévano a Santiago, claro, o prezo que lle pagan por entregar a centristas ao PP e a presidencia do Parlamento, el pensa que a carreira a presidencia da Xunta e Baltar queda aquí atendendo a ferretería, non? Sí, sí. Porque Vitorino citaba moito o príncipe de Maquiavelo, pero sei que non pasou do prólogo, porque eso é o primeiro que di aí cando vayas, o que deixan as cabezas cortadas, el fiou en Baltar. Pero Vitorino, e quero recordar, porque creo que a ti te debe de soar, non era distinto a Baltar, porque hai quen di o enchufismo tal empezou con Baltar. Eu digo, en todas as presentacións estou a comentar unha pintada que había en Ourense, que a ti te debe de soar, que decía Victorino Ladino colócame al sobrino. Isto moito antes de chegar Baltar á presidencia da Deputación. Sí, o sistema clientelar de colocar... Non te acordas desa pintada? Hospital, sí, perfecta, está mau acordarse de... Por eso digo. Sí. Pero escribiu xa, non? Entón, sí, eran o mesmo, só que Victorino creía que estaba chamado a maiores logros na vida e Baltar o que quería era leira. Eu penso que xa para deixarlla en herencia ao fillo. Penso que estaba dende o principio traballando para a súa estirpe. O papel de Baltar na primeira victoria de Manuel Fraga nas eleccións da Xunta de Galicia, que é un temazo do que me falar un poquinho agora, pero máis adiante falaremos, porque algo pasou en Bande. Hubo máis votantes que electores, actas dobles, contradiccións, pero non pasou nada. De feito, o Partido Socialista rendiuse rapidamente. Din as malas linguas que Felipe González, e tamén o teu libro, que Felipe González tiña a táctica de darlle aquí o seu espazo a Fraga para que non se votasen o monte na dereita. Non sabemos se iso é verdade ou non. Digo, para evitar denuncias. Eso está, estou dicindo algo que di alguén, Está prescrito. Pero que pasou en Bande así rapidiño, si pode ser. Que pasou en Bande? Estamos en televisión, Cristina, necesitamos... Vale. É que pensamos que hubo un pucherazo, polo que contas das sacas de votos, hubo un pucherazo, polo cal desapareceu unha saca de votos que veña da emigración que tería dado a maioría da Xunta a un goberno de progreso e non a Fraga que gañou por un diputado. Por eso Baltar pudo estar tanto tempo ameazando. O que pasou é que ninguén quiso saber nada. Era a época na que Felipe González decía que a Fraga lle cabía o Estado na cabeza e mandou uno aquí ás Galias correndo para que non lle estorbara moito ali no Estado. Coméntame de realización que Diego Freire pídenos paso. Onde estás, Diego Freire? Contanos. Pois, compañeiro, estamos no epicentro da ourensanía ou do ourensanismo, depende de a quen lle preguntes. As nosas costas vemos o edificio da Deputación Provincial de Ourense. Aquí unha incontable cantidade de mulleres, maridos, fillos, fillas, sobriños, sobriñas, xenros, noras e demais familia de alcaldes e alcaldesas do Partido Popular na provincia de Ourense atoparon a súa oportunidade laboral. Meritocracia, xa saben, nun sistema selectivos fora de toda dúbida. Esa sombra que aprezan no plano que desluce o edificio da Deputación vendada polo edificio Simeón, actual Centro Cultural da Deputación, un lugar que tamén deu traballo a moitas persoas, pero onde todo empezou, o gran centro de colocación de persoal da Deputación de Ourense nos seus inicios, non foi aquí, foi noutro espacio o que nos trasladaremos inmediatamente pola maxia da televisión ou de internet ou do que sexa isto. Pois aquí estamos, ás miñas costas, o Hospital Santa María Nai, que ademais de ser unha fermosísima homenaxe da ourensanía á confesionalidade do Estado español, foi o primeiro dos entes controlados pola Deputación que empezou a contratar masivamente persoal. Poderíamos dicir, sen temor a equivocarnos, que moi poucas familias de Esgos e Nogueira de Ramuín non tiñan algún parente traballando aquí, auxiliares, celadores. No ano 1992, despois dunha ardua batalla, Baltar, a Deputación de Ourense, entregou este hospital ao Servizo Galego de Saúde, anteriormente Sergas. E aínda que Baltar non puido quedar coa súa xestión, como era o seu desexo, todos os traballadores e traballadoras deste centro hospitalario pasaron a traballar para a Xunta de Galicia. A política de contratación da Deputación de Ourense é fundamental para entender a dinastía Baltar. Falemos un pouco desa política de contratación, Cristina. Hai moito que contar, verdade? Pois sí, efectivamente. Non había familia
en Esgos ou en Nogueira prácticamente que non tivera alguén traballando aí. Baltar resistiuse con uñas e dentes a cesión o Sergas que lle exixía Romai Becaría a través de Rogelio Martínez, que era un home de Romai e de Feijóo, que creo que agora din os meus compañeiros, porque eu non estou xa exercendo o xornalismo, que din que é o gardán de Menor, de Luis Menor, o actual presidente da Diputación. É o supervivinte. Está en Espourense, verdade? Sí, quedou en Espourense. Ao final, todo... Sí, pois aí quedou un tipo que estivo 20 e tantos anos pendente de xuizo por aquelo de Arnoia, como era, xa non recordo, dos obradoiros que habían tal, e logo polas depuradoras. Bueno, contanos o das depuradoras. Bueno, o caso é que os xuíces no Ribeiro pedían excedencia cando lles tocaba outro, non sei que, os outros desaparecían, outro tal. Estiveron 20 e tantos anos para deixarlo absolto como a todos. No baltarismo, todos os alcaldes que foron imputados acabaron todos absoltos, salvo un que era moi peculiar, que era un ex-socialista, que decía que él solo creía en Dios, na Virgen María e en José Luis Baltar, e robou moitísimos, bueno, aquelo, e ese sí estivo condenado. Bueno, Isaac Vila tamén. E bueno, Isaac Vila, pero non de cadea, de prevaricación, non de malversación. Inhabilitado, sí, pero logo Isaac Vila volveu, vamos, triunfando porque creou unha empresa de vidros que colocou ali a todo o mundo, entón arrasou, porque funciona así. Perdínme de novo. Bueno, estamos falando da rede. Isto queda moi mal, ¿no? Eso sí é importante, que a Xunta asumiu ese persoal de baixa cualificación moito deles. Claro, sí, a colocación era auxiliares, celadores, etcétera, e de repente o Sergas asumiu. Asumiu. E Baltar loitou moitísimo, e o que conseguiu despois dunha ardua batalla foi que o persoal, pero só vendeuno el moi ben, quedara fixo e que quedara case nada. Que son favores dos que se pagan. Favor que dos que se cobran, polo menos. Favor con favor se paga. Contas no libro unha cousa significativa, que Vitorino Núñez, cando foi presidente da Deputación, instalou un bidé no despacho provincial. Pero Baltar foi máis práctico e instalou unha caixa forte. Publicaches no pasado, porque hai testemunhas de isto, que Baltar non saía do despacho as visitas que facía aos velorios, iba a canto velorio había, ata foi ao velorio da túa nai. Sí, para a miña sorpresa, o sea, foi unha cousa tremenda. Sí. Que levaba cartos, así en efectivo, aparte de que invitaba aos xornalistas. No, ali no. Non sei como pudo atreverse, pero sí, algún tío meu que me decía que está aí José Luis Baltar, que te quiere dar el pesamillo, pero que, bueno, en fin, unha cousa, e díxome, unha cousa non ten que ver ca outra, e deume a man e desapareceu, eu quedei abraiada, ata ese nivel era listo, aínda que non lle serviu de nada, claro. Pero sí, el levaba cartos, el presumía, eu penso que o facía adrede. Hai fotos del nalgún xornal, nunha destas festas gastronómicas das múltiples que hai, non sei se era na do Pemento de Arnoia ou algo así. Entón están Feijóo, o alcalde de turno do concello tal, e el remexendo no caldeiro dos pementos ou do que fora, con unha blusa así transparente e un bolsón aquí onde se veía un faixo de billetes, pero dos grandes, pero así, e el posando para a foto. Eu penso que facía adrede, porque era unha forma de decir eu son o poder. ¿No? Contas un caso nun velorio que querían renovar o velorio, e que pasou? O tanatorio, el foi ali, iba a todos, bueno, hasta o da miña nai, o sea, iba a todos. Entón chegou ali e o pedáneo chegouse a el. El xa sabía que lle iba a pedir cartos, porque parece ser que o pedáneo levaba tempo reclamándolle cartos para facer. E lle dixo, a vista de todo, xornalistas, fotógrafos, queres os cartos? Ven comigo. Foi o coche, abriu o maleteiro do coche e sacou o faixo de billetes e puxo un por riba de outro e pagou. Toma, se precisas máis.
xa ves ali a Deputación a pedirme. Bueno, antes falábamos da rede de alcaldes do Partido Popular que eran granxeiros. Ao principio eran granxeiros, pero logo pasaronse a empresarios da construcción. É curioso, o exalcalde de Barbadás, na época na que naceu a Valenzá, posuía, e isto podemos dicir porque está super documentado. Está documentado, tiña 3 empresas constructoras. Logo había alcaldes que tiñan empresas constructoras, entón traballaban noutros concellos, outros alcaldes que tiñan empresas constructoras e aquí non pasaba nada, non? No, pero é que no caso da Valenza o alcalde tiña empresas constructoras, bueno, domiciliadas en Portugal e tal, pero que ademais o seu equipo de goberno, o concelleiro de Obras Públicas, creo, non vou decir porque non me acordo exactamente, pero o seu grupo de concelleiros estaban todos dedicados á construción. Construíron un centro privado ao lado do Filomena Dato, que era o público, bueno, o Filomena Dato que era a escola, o colexio. Sí, que non era instituto, que era de primaria. O de primaria. Efectivamente, eles construíron outro, como se chama, Elvira, o que está ali na Valenza, o centro, o Luis Vives. Ese eran os concelleiros, eran todos constructores, bueno, esa, se coñecedes a Valenza, son todo edificios que parece Manhattan. Por eso non hai un IES na Valenza, claro. Claro, por eso non hai IES na Valenza. E a Valenza, bueno, pues é un sitio, a ver, que maravilloso, pero bueno, que hai rúas onde si estendes a man desde unha ventá tocas cama do veciño de enfrente, porque aquelo foi o boom, foi a especulación pura e dura do valtarismo deste outro alcalde. E mentres todo isto pasaba, Baltar preparaba o seu fillo para ser o seu sucesor. Dende o principio, penso, dos tempos. Isto sucedeu no ano 2010. Realización, creo que estaba o meu compañeiro, o noso compañeiro Diego. As miñas costas, querido Diego, está o Pazo dos Deportes, dependente da Deputación Provincial de Ourense, onde o Partido Popular da provincia de Ourense adoita celebrar os seus congresos. Queremos agora lembrar o congreso do ano 2010. Foi o congreso no que o fillo sustituiu oficialmente o pai. O ano no que todo cambiou. Polo menos en apariencia, porque o importante, xa sabemos, é a apariencia. A raíz deste congreso, Baltar Pai foi xulgado e condenado por prevaricación continuada. Despois de décadas contratando xentes en ton nin son, por casualidades da vida, deixou de colar. Na sentenza que o condenou a 9 anos de inhabilitación, a xuíza manifestou, literalmente, parece que la Diputación era una empresa privada donde se contrataba a quien le parecía oportuno al acusado, por lo que se entiende que se trata de una resolución arbitraria completamente contraria a derecho y no amparada en norma alguna. O candidato do aparato do partido, Juan Manuel Jiménez Morán, lanzou durante o período precongresual duras acusacións contra os Baltar, pero os Baltar fixéronse coa victoria con máis do 60% dos votos. Nunca, nin antes nin despois, unha votación no Partido Popular foi tan axustada. Nos seguintes congresos, as victorias de José Manuel Baltar foron realmente abultadas, en torno ao 90%. 2010 foi o inicio do cambio e a transparencia tomou a Deputación de Ourense. A que sí, Cristina? Que opinas? Sí, sin dúbida. A ver, ese congreso foi increíble porque nos meses anteriores Baltar foi cando enchufou, bueno, a 104 foi a lista que conseguiu facer o PSOE, pero vamos, con nomes, apelidos, elevar o xuzgado. Contrataba, pero a esgalla, e que además, sin pudor ningún, e recordo, non sei se ti o recordas, Alfonso, pero eu recordo de estar nas rodas de prensa a preguntar e decía, pero que non fará un pai polo seu fillo? O sea, parecíalle normal. O sea, encontraba normal facer todo eso porque esa era a labor dun pai. A quen llevas deixar o negocio, non? Claro, a quen llevas deixar o... A ferretería. Claro, as leiras. Hai titulares dicindo eso, del, tal, bueno, unha locura. E si, ese congreso, os 104 eses e sus familiares que puderon votar, conseguiron humillar a Alberto Núñez Feijóo, que entrou por ali de perfil, como case sempre, de perfil nunha esquiniña con unha cara tremenda, porque non pudo poñerlle fin. E de feito apostaran forte, porque eu recordo, bueno, nomearon como candidato opositora a Jiménez Morán, que era un baltarista, pero denlle todo o apoio de Santiago. Recordo que incluso mandaron equipo de prensa, unha xornalista, os off the record que había nas rodas de prensa, todo. Moi, o sea, iban a facer dano realmente.
iban a saco. Plantexaron batalla e perderona por 60-40. Chegou pedir observadores do partido de Génova, non? Para o Congreso. Sí, como decía Baltar, pedían os cascos azuis estes, ao final non viñeron. Feijóo fiouse e perdeu. Esta foi unha das grandes batallas entre as boinas e os birretes. Foi unha gran derrota do birrete. Contame un poquinho así algo sobre isto. Bueno, para empezar, que o término boinas e birretes foi acuñado polo propio Baltar. Foi el quen se autodenominou a él e o grupo de varones con B, que é un término un pouco estrano, non? Como Cuíña, o de Lugo, Cacharro, Cuíña, e tal, eran os varóns que eran do rural, que eran galegui, bueno, decía el que galegui, eu penso que o baltarismo carecía por completo de ideoloxía de calquera tipo, daba igual unha cousa que a outra, o que quería era o poder e deixar o poder en herencia fronte aos birretes, que eran os señoritos da cidade, como Rajoy, Feijóo, todos estes. Preparando este programa, deusenos por pensar o amplo equipo de Noticias Dispersas en que a diferencia entre boinas e birretes, a birretes asúmeselle que é unha preparación intelectual superior, non? Supónse. Imos ver un exemplo da fabulosa maneira de estruturar discursos do líder do birrete naquela época. Por eso queremos estar en Cataluña, y para estar en Cataluña hay que venir a Cataluña. Y gracias a todos los que no se escondieron y prefirieron dar las siglas por nuestro partido, son ellos, son vosotros, somos nosotros los que le damos fuerza a este partido. Y sois vosotros donde se busca y se encuentra el cimiento de un partido constitucionalista, el Partido Popular. Se puede engañar a todo el mundo algún tiempo, se puede engañar a algunos todo el tiempo, se puede engañar todo el tiempo, algún tiempo, se puede engañar algún tiempo, todo el tiempo, porque cuando la mentira se instala y vence a la verdad, automáticamente la decadencia abrirá un periodo lamentable en nuestra historia. En el pueblo español siempre, cuando se pone en peligro la verdad, siempre abandona la mentira y se mete en los caminos de la verdad. Y de hecho podemos situar el nacimiento de la posverdad en aquella distopía escrita por Orwell allá por el año 84, que como saben describe un régimen totalitario con toda su crudeza. Pero las cosas que duran mucho tiempo son las cosas que merecen la verdad. La verdad y la mentira es aquello en lo que merece la pena dedicar una vida. ¿Para qué? Para que la verdad venza a la mentira y no la mentira venza a la verdad. Eso creo, queridos amigos, que forma parte de nuestro compromiso con los intereses generales. Pero no se puede engañar a todo el tiempo. Pois aquí os birretes, os preparados. Eu desde aquí propoño un concurso de nomes. Hai que cambiar o nome de todo isto. Porque todo isto, Baltar fillo, o fillo, era birrete, era boina, era unha mezcla das dúas cousas, era todo xunto e todo o contrario. A ver, eu estes días estou a decir, porque estou convencidísima, o fillo, que no libro nomeámolo como o fillo, non por cosificalo, sino para diferencialo do pai, que era Baltar, e seguindo o argumento da canción Baltar o fillo de Ico. Que non lle puxemos o nome Baltar o fillo, non é Baltar en perfecto castrapo ourensán. A canción interpretada no FIB, no Festival Intercultural do Barbaña, que era unha canción que podemos escoitar agora mesmo, minutos musicales. Por favor, pues sí, estaría guai. Baltar o fillo non es Baltar, é parecido, mais non é o mesmo. Un é blanco, outro pomar, un listo e outro un gallán, un de Luintra e outro de Esbo. Deixoulle a deputación, deixoulle o partido, deixoulle o cargo. O pai é como Kim Jong-il e o fillo é como Kim Jong-un.
Todas xuntas. Baltar o fillo no es Baltar. Nuria Fergó, que é o nome de Ico cando interpreta en solitario. É unha genialidade. Festival Intercultural do Barbaña que leva uns anos en celebrarse, pero fai falta, creemos que fai falta que volva. Bueno, pois é unha genialidade. O fío desto, eu quería decir que efectivamente Baltar o fillo non é Baltar, nin se parecen. Eu penso que o fillo é un birrete nacido dun boina, porque naceu señorito. O pai tocaba o trombón con aquelo de senores del PP, jódete, jódete. E o fillo tiña un calcetín usado de John Lennon como o pai tocaba gloria. O trombón e o fillo tocaba o ifón, que estaba sempre sí, efectivamente. Guardaba un calcetín usado de John Lennon, escribiu un artigo na Región, non chegamos a metelo no libro porque había demasiada información. El escribiu uns artigos na Región e un titulábase Papá, ¿quién era ese señor? E era que unha das fillas lle preguntaba en unha playa, non se sabe onde, non sei, nas Maldivas ou por aí, o señor, que polo que preguntaba a filla, era Robert De Niro. Él solo buscaba o glamour. Entón salía aí con Robert De Niro, él, a muller, as dúas fillas, escribía aquelo titulando así, Papá, quen era aquel señor? Bueno, quero decir que non tiña nada que ver con Baltar. Pero mira, perdona, o fío de isto de boinas e birretes, eu recordo porque estiven ali cando nos Milagres fixeron o congreso no que Centristas de Galicia decidiu integrarse no Partido Popular, finalmente consumouse a venda unha frase de Baltar, magnífica frase de Baltar, porque Baltar pai era así. Díxolles: a partir de agora, eles e nós somos os mesmos. Sí, literal. recuerdo. Sí. E iso resume en que quedou, non? Sí. Aínda que nunca foron os mesmos, non, por suposto. Claro, no. Incluso cando, creo que foran as municipais, gañara antes da integración, gañara o PP. Sí, logo con Tomás e Fraga obrigou o PP a tragar ca fusión igual, quero decir, bueno, non sei o que terían. Logo veu o episodio do Pisito, ata agora, que logo naceu o monstruo que nos goberna, tamén nunhas eleccións nas que os de Baltar contaban os votos de Democracia Orensana como propios. Sí, é que eu quería contestar a eso que preguntabas, que sí, que eu penso que non é fillo político de Baltar, non? Que un birrete... É adoptado. Sí, pero penso que é un fillo adoptado. Pero penso que o verdadeiro fillo político de Baltar é Jácome. E o propio Jácome chegou a decir nun pleno no Concello de Ourense recentemente que na televisión está na frecuencia que ten de televisión Aurea Televisión, na que o programa estrela chamábase Planeta Baltar e solía ridiculizar a Baltar, estaba financiada por Baltar. Non? Só recoñecendo. Sí, Baltar compraba. Recoñeceuno nun pleno ante a hilaridade de Lois Seara e Natalia González Benítez. Hay verdades a medias, que las mayores mentiras son mentiras. Antes acaba de decir Natalia, usted, Aurea Televisión, se financiaba a través del señor Baltar con dinero de la Diputación. No es verdad. Se financiaba a través de las facturas que yo cursaba al Partido Popular, a la sede del Partido Popular, que de aquella estaba en el Calle del Progreso. No era a través de la Diputación, era a través del Partido Popular, pagaba el partido. Bueno, pues esto es una especie de mentira. ¿A quién quieren engañar? La prensa es una vendida, porque no vive de los lectores. Entonces, si la prensa no vive de los lectores, la prensa le hace caso a quien le paga. Se financiaba a través de las facturas que yo cursaba al Partido Popular. Pues é evidente que é un fillo político, así como él enténdese fatal co fillo, con Baltar Blanco. Claro, supoño que esa rivalidade de irmáns, ¿no? Pola herencia, sempre admirou o pai. Sempre, cando escribimos o libro, vimos cantidade de documentación na que sai el falando das virtudes do pai, de que podía ser un gran empresario, de que era impresionante, e logo comparte co fillo ese rollo de Trump, esa admiración polo populismo fascista,
e por, bueno, eso sí que o comparte con... No, porque o fillo vai máis do Partido Democrático de Hillary Clinton, no, que decía que estivera naquel congreso. O que nos costou aquela foto, ¿no? Sí. Nun corredor. Porque, sí. Trouxo aquí a un Kennedy Bob terraplanista. Bueno, actual secretario de Saúde nos Estados Unidos de América, no novo executivo de Trump. Sí, o trouxo aquí, o levou polo Canón do Sil, onde leva todas os tal. Logo acababan todos indo os cumpleanos ali na mansión que se fixo construir en Esgos. Bueno, e aí, e isto comentamos no libro, porque saiu na prensa daquelas, que o Bob Kennedy nos Canóns do Sil fixo un salto mortal de espaldas e tirouse tal, pero que en Ourense todo o mundo comentaba que era un doble, que non era o tal Bob Kennedy Pero bueno, el tirabas esos pegotes e saía na región falando de si mesmo sempre, dos grandes actores, xente maravillosa do Star System. Falas no libro de máis cousiñas que tampouco imos contala toda porque tedes que mercar o libro, son 20 euriños de nada e paga a pena, hai que lelo. Pero bueno, falas da relación fascinante de Baltar Fillo coa transparencia, temazo, con número 7, máis temazo aínda, co glamour. Pero Baltar Fillo, o mellor hai xente que non se lembra. Baltar Fillo tivo o seu propio escándalo sexual. Tú me prometiste ya hace tiempo que me ibas a ayudar, ¿sí o sí? Claro que voy a ayudar. No, tú me prometiste hace tiempo que me ibas a ayudar. Y esa promesa la misa. Sí, me dijiste que tenía que esperar, que todo llega. ¿Cuándo llega? Bueno, pues de momento no llegó. El Baltar es el que manda la diputación. Sí. Yo no quiero... Yo puedo decir al Baltar misa, que no, tampoco me hace caso. Mira, yo no soy presidente de la diputación. ¿Y vas a serlo? Sí. Pero ¿cuánto rezo yo todos los días por eso? En ese momento, yo me puedo comprometer a hacer. Que sí, que se tiene que estar prometido, Joa, pero no me pongas en duda antes de que lo sea. No acuerdas de algunas cosas, ¿no? Yo sí, pero he visto el copón. Qué calor. ¿Puedo estar cerca? Llevo una hora, ¿verdad? ¿Solo una hora? Solo una hora. La gente entra con una media de 3 horas de estar esperando. Gracias. Aquí xa era presidente. Pues sí, pues es lo que estamos preparando aquí. Bueno, ¿cómo estamos? Mal, ¿no? Sí. Pero que no te importa, no coges el teléfono, no contestas un mensaje, si ahora que quieres el Obama. Si te contara, ¿quién es el Obama? Tú. No, Obama no es nadie. Si te contara, mi vida te podrías llorar. Es verdad, te podrías llorar. Pero bueno, pero bueno, cada uno sabe las suyas, ¿no? Y aquí hay que apretarte del copón. ¿Y cuál es mi problema? Que no puedo poner a parir delante del presidente. Claro, porque es tu padre. Aquí todos los presidentes bajan del anterior del carajo. Por Rajoy do Zapatero, Feijóo do Turismo. Bueno, pero pues ya lo sabías. No, pero no sabía la gran cantidad de historias que hay aquí. ¿Te echarías alguna bronca? No, prefiero no. Prefiero no echarle broncas porque bastante te ahora. Ah, bueno, sí. Bueno, que te dije eso y yo voy a cumplir eso. Ahora van a echar a 130 tíos a la calle y los conoces a todos, seguro, ¿eh? No, pero... ¿Y algunos te producirán especial satisfacción? Sí que me daba vergüenza. Mira, pues ahora, después de echar a todos estos, vamos a hacer una historia de servicios sociales. Claro, no te voy a solucionar el problema ya. No, quiero que me digas cuándo. No quiero que me... Yo no lo sé, ¿cuándo? No, eso no me vale. Oye, que llevo un año sin trabajo. Eso es una mierda. Sí, y tú hablándole mal a una persona de mí, que no me conoce de nada. Pues entonces pasa de mí, carajo. ¿Pasa de mí? Claro. Ah, sí. Entonces prometiendo esto y aquello, y cuando me mandaban los mensajes para acostarme contigo, entonces no me importaba nada. Bueno. A ti eso no te importa, ¿verdad? No, ¿esto qué es? ¿Cómo que es? ¿Pero esto qué es? Estar ahí por la calle y tal y cual. No, por la calle no. Tú no eres una tía normal. ¿Cómo? Tú no eres una tía normal. Yo soy muy normal. Pues, el que además... Joder, ya está. No pintes el ridículo y no hagas el gilipollas, porque si tú quieres algo, no la cagues, joder. Si tú quieres algo, no la cagues. Pero tú puedes tratarme como una mierda siempre. ¿Cómo? Tú puedes tratarme como una mierda. No, tú puedes tratar como quieras, tratarte igual que tú me puedes tratar a mí como me trataste como un gilipollas. Y ya está. No, necesito hablar contigo sin No, por favor. É probable moita xente en Ourense non saiba que aconteceu isto. Serviu de algo? Judicialmente non, bueno, judicialmente serviu de que fose declarado inocente e que a denunciante fose denunciada pola Fiscalía por usar as súas malas artes para intentar conseguir traballo. A ver, é evidente que Baltar o fillo nos Baltar
que mientras o pai cambiaba votos por empregos, o fillo cambiaba votos por sexo. Quero decir que non se pode caer máis baixo que isto, non? Para min esta é a medida da persoa esta. E serviu nada, como todos quedou impune. Todos quedaron impunes. Como moito, que apuntabas tú como Isaac Vila, como moito por prevaricación, es decir, non cadea ca posibilidade de voltar a presentarse cumpridos os 8 anos e tal, que, por certo, cando estábamos a piques de acabar o libro, o abogado do PSOE que presentara a denuncia contra Baltar polo enchufismo do Congreso dos 104 de Marras, chamoume para decirme que acababa de recibir unha notificación judicial na que lle decían que Baltar o pai xa estaba libre, que xa cumprira a condena, que xa se pode volver presentar se quere o que queira. Cristina, o fío desto aquí chega un momento no que o fiscal xefe de Ourense procede. Sempre decía que non había causa, que non o fiscal tal, xefe, sí. o anterior fiscal xefe tampouco procedeu nunca. Eu acordo que lle déramos o premio Toxo o anterior que logo foi fiscal xefe de Galicia por non proceder, malia que había un clamor de escándalo e de corrupción. Mala evidencia. Pero finalmente o fiscal xefe se procede e de feito agradeceche a ti personalmente o que lle facilitaches o traballo de investigación, non? Refiriste o dos 104 enchufados, sí. Efectivamente, cando procede contra o pai. Claro, porque díxome, dasme moitísimo traballo, porque na demanda do PSOE creo que iba así un feixe de 100 e pico tal de reportaxes que eu tiña publicado. Entón eran as probas que presentaba o PSOE cos nomes dos enchufados de tal, donde os 33 porteros para as 3 portas do tal, ou non sei que, pero xa daquelas a dixo, isto como moito de prevaricación tal. Pero no caso do fillo sempre esculpou o fillo tamén, e sempre decía que non había caso, e finalmente acabou intentando imputar a víctima por decir que era ela a que quería facer cometer un delito a este o fillo este. Sex symbol. Sí, a perspectiva de xénero que sempre estivo moi presente na xudicatura española, aínda hoxe, verdade? E a todo isto chegamos ao ano 2019. Unha persoa que xa falamos, que levaba 20 anos, máis de 20 anos metido na vida política ourensana, dá a campanada dentro do vicio. Me llamo Gonzalo Pérez Jácome y tengo 49 años. Estamos en el año 2019. Cuando yo era un adolescente, la saga de los Baltar ya gobernaba en la Diputación de Ourense. Baltar padre, hace pocos años, le dejó la Diputación a Baltar hijo como si fuera una herencia privada. Y ahí están al frente de la Diputación. Pues bien, lo que ustedes están viendo aquí es un cartel real. A las puertas de las elecciones de 2019, que se vota este domingo, están anunciando ya el 2023. Lo que parecería una locura, y en cierto modo lo es realmente un reflejo de lo que ellos entienden que es esta provincia, que les pertenece, que no pueden entender que ellos puedan estar fuera de la Diputación, que esto es totalmente de ellos. Bien, la democracia tiene que ser esa realidad que los ponga en su sitio. Por eso les pido que el próximo domingo voten a Democracia Orensana, porque cada voto a la alcaldía, el voto a la alcaldía de Democracia Orensana, es también un voto para la Diputación, que después computa para la Diputación, y es el momento de romper esa mayoría absoluta y de acabar con paranoias de este tipo. Estamos en 2019, construyamos un futuro a partir de 2019. Por favor, no sigamos en el futuro de él, que ya nos está anunciando cómo será el 2023. Un Ourense que a lo mejor será una villa grande, si él sigue ahí. Yo quiero que Ourense sea una ciudad, y no que decaiga una villa grande. Pois 2 meses e medio despois e botándolle a culpa ao PSOE, porque habráse visto como se lles ocurre non votar por él cando era a terceira forza política. Baltar pacta con Jácome e comeza este bonito período de ser inimigos íntimos. A partir de aquí, desta época, xa podedes ver noticias dispersas que entramos na loita máis ou menos por esta época. Xa dixelles antes, Jácome e Baltar... A ver, si os dos querían suceder a Baltar, o verdadeiro Baltar. E bueno, o verdadeiro Baltar tirou de Jácome para garantir a deputación para o seu fillo, porque estaba en xogo. De feito, dende que chegou o fillo, a fuga era permanente, perdíanse votos en todas partes, foron perdendo diputados e facía falta con quen pactar.
casualmente Jácome estaba ben situado para darlle as maiorías. ¿Te apellida Jácome? Jácome, sí. Ah, moi ben. Sí. Teño familia que se apellida Jácome. Sí, Democracia Orensana somos, un partido emergente. Igual conseguimos uno. Por que non? Sabes que o partido que... Se consigue un empate con nosotros. Pero esto queda grabado, Mira, dígalo delante de las cámaras. Sí, si sacáis uno patáis con nosotros, o patamos nosotros con vosotros. Queda grabado, vale. Luego él dixo eso que, como era do CEO, que para que vendería con el demonio para traer o CEO para Ourense. E aí están Feijóo mediante, que recurre sempre ao discurso de que hai que respetar as maiorías para todos os demais menos para él, porque aquí a maioría tivera daquelas o PSOE con Villarino gobernou a terceira lista cidade que era Jácome co apoio de Baltar e de Feijóo, despois de decir Feijóo que Jácome sería letal para Ourense. Dixo eso e o día seguinte bendixo o pacto. O poder é o que ten. Hai que amarrarse a ele, hai que estar aí, non se pode perder. Houve tamén outras colaboradoras especiais, simplemente nomeala Monse Lama, Ciudadanos en a Deputación de Ourense, que deixou Ciudadanos e volveu rapidamente o calor do fogar do Partido Popular. Cando xa non facía falta, porque podía ser previsible. Porque a partir dese momento, desde que volveu Monse Lama, outra persoa que pode ser tránsfuga, podemos decir que é tránsfuga, non? Sí. Que tránsfuga. Polo menos semánticamente é tránsfuga. Cando volveu, Jácome xa non era necesario para manter a Deputación de Ourense, pero estivo aí. Pero en todo este período, Baltar continuou facendo cousas que demostran a súa maneira de proceder diferente, preocupándose por Ourense, pola ourensanía, non por promocionarse a sí mismo. A Deputación de Ourense licitou a finais do pasado mes de marzo un contrato menor para a xeración e difusión de contido audiovisual en canles digitais coa empresa EDA TV Consulting Sociedade Limitada. Trátase dunha canle que funciona en internet e que algúns desaprensivos sitúan na órbita da extrema dereita. Descoñecemos se esta adxudicación é un pago pola entrevista realizada o pasado mes de setembro polo creador da canle, o presidente da Deputación de Ourense. Unha entrevista online que eleva as masaxes que acostuma recibir o presidente da Deputación cada vez que fala cun xornalista a un novo nivel. Ya sabéis que nosotros somos un medio que quiere estar en cada comunidad autónoma, en cada provincia y sobre todo cuando las cosas se hacen bien. Hay presidentes de diputaciones que están haciendo una gran labor, lo hacen fenomenalmente bien, pero que no siempre tienen la oportunidad de que su labor de gestión salga de lo que son los medios más regionales, los medios más autonómicos, preguntándonos qué se hace mal y qué se hace bien. Y es bueno que cuando hay un político, además con una larga tradición familiar, hijo del que fuera el gran Manuel Baltar, haciendo las cosas bien desde la Diputación de Ourense y también desde la presidencia del PP de Ourense, pues es digno de destacar y de invitarlo al programa. Manuel Baltar, que desde su diputación pues ha metido mucha eficiencia, recortó personal y ahora son más eficientes que cuando tenían muchísimos más trabajadores. Presidente de la Diputación de Ourense, donde ya sabéis que tenemos muchos seguidores, donde hicimos el programa en directo y donde vamos a estar más presentes que nunca, porque hay un peligro en Galicia, no ahora, porque arrasó Feijóo, pero dentro de 2 años, dentro de 4, está el Bloque Nacionalista Gallego, con el PSOE gallego, que está en horas bajas. Allí ya sabéis quién está, el sobrino del cacique Abel Caballero. Podedes repetir a última parte? El sobrino del cacique Abel Caballero. Só podemos dicir, vaya. Porque hay un problema del Partido Popular que arrasa en el ámbito más rural, en los núcleos urbanos, y por el futuro del PP gallego y del PP ourensano, donde él se presenta a la reelección como único candidato. Don Manuel Baltar se presenta a la campaña con titulares muy contundentes y le saludo ya buenas noches de que vais a gobernar en los próximos decenios. ¿Por qué arrasa allí el Partido Popular en Galicia? Pues es una fórmula sencilla, de estar en campaña en todo momento y escuchando el doble de lo que hablamos. Para eso tenemos 2 orejas y una boca. Es una conexión con la gente que nos ha dado excelentes resultados. Es que de Ourense solo sale talento. Certo, de Ourense só sae talento, habitualmente con maletas. Es bueno que hablemos de su tierra de Ourense porque la verdad
Yo no conocía Ourense, fuimos hace unos meses a hacer el programa y me quedé maravillado. Y cuando he conocido los trabajos que estáis haciendo en la Diputación de Ourense, la verdad es que no paráis. Es una provincia que está de moda. O sea, ¿cuántas iniciativas tenéis? Sobre todo, ¿cuántos proyectos de futuro que ya son realidades? El plató de cine, el balneario, el edificio de la Diputación. Es decir, es una provincia que no para, con una capital bellísima, con gente espectacular, pero siempre se había hablado, ¿no? Siempre de Santiago de Compostela. Pero es que Ourense está muy de moda ahora. ¿Por qué de repente, Manuel? ¿Cuánto trabajo hay detrás ahí? Menos mal que era online. Se chegan a estar xuntos a saber como acaban. Xa ven, cartos ven investidos para a promoción do presidente da Deputación. Para a promoción da provincia de Ourense. Desculpen, algo raro pasou co teleprompter. Esto é delirante, hilarante. Bueno, é tremendo. Deixa a la región como si fose Cristina Huete. A mí isto o que me recorda é cando, como se chamaba? Intra, esta empresa que facía as análises de transparencia da Deputación. Entón, a Deputación de Ourense era sempre a máis transparente das deputacións de España, xunto con, non sei se unha do sur ou de tal, que tamén gobernada polo PP e tal, o de Extremadura, non recordo. Valencia, sí. Pode que tamén, pois igual non o descarto. Bueno, entón salía sempre era algo parecido a Dintra, bueno, non me sai o nome. Tesme que contratar para a dispersión. Noticias dispersas son a ideal. Vai haber un enlace porque en Noticias Dispersas falamos desta empresa. Bueno, pois Dintra era, pois resulta que logo se descubriu que es que estaba financiada pola propia Deputación de Ourense. Entón, esos rankings estábamos a pagalos todos nós. E saía Baltar a facerse, Baltar o fillo, a facerse as fotos, esas así de tal, e de importante político de talla tal, cos cartiños de todos, pagando a empresa esta para que dixera que era o mellor. Pois, no libro vemos, así todo seguido, verdade que impactante, toda unha gran cantidade de promesas de cousas que se iban facer aquí en Ourense. Fábricas de coches eléctricos, entre outras moitas cousas, que logo non se fixeron e aquí non pasou nada. Eso foi na época do novo milenio. Recordas? Sí, o Centro Tecnolóxico da Carne, en Xinzo. Aparecer aquí un tal Espinosa de los Monteros, sonavos, o Ourense cara ao novo milenio, aquelo era... Non paraban, viñan conselleiros, non sei que, e chegaba o Espinosa de los Monteros que vendía caballos á Deputación, e logo resultaba... O Hipódromo da Limia, efectivamente. Sí, bueno, e logo resultaba que a Deputación contrataba a 30 e tantos persoas por yegua. Bueno, non sei, era unha cosa... Mamporreiros, sí. Pero era unha cosa tremenda. Bueno, pois non se fixo nada de nada. Un coche eléctrico que iban a facer, que Baltar decía, vaise chamar o Baltarcito. Iso dixo nun programa de 13TV en directo dende o principal. Bueno, pois este coche era todo mentira. Eu penso que eles eran conscientes de que era mentira. Cada vez que había unha convocatoria electoral anunciaban pero un cosas... momio que ia supoñer a creación de centros de postos de traballo, claro, para quentar a xente. Claro, porque logo lles prometían os empregos, tal. Bueno, pois isto é o que se chama tecer unha rede clientelar que aquí foi moi próspera e foi indestructible. Non, é que agora segue habendo unha máquina de contratar asesores. Ahora no Concello. Co fillo político. Co fillo político. Digámoslo claramente. Jácome un fillo bastardo de Baltar Pai. Pois xa temos un clip. Aí estades me dando uns clips maravillosos. Grazas. Natural, quería dicir. Sí. Pois esa rede clientelar, polo menos no que os Baltar atinxe, rematou, rompeuse por culpa dun coche. Unha cousa que tamén teñen en común, a relación curiosa cos coches, Baltar con Jácome. Un coche fantástico. Vexamos. Último pleno da legislatura na Deputación Provincial de Ourense. O noso amado presidente regalounos unha simpática polémica para rematar a legislatura. O pasado domingo, segundo informou el diario.es, Xosé Manuel Baltar foi cazado a 215 km/h pola autovía A52 na provincia de Zamora. Conducía, para darlle máis emoción ao caso, o coche oficial da Deputación de Ourense. Noticias Dispersas está aquí, fronte ao Pazo Provincial, para ver se o presidente da Deputación amplía as súas simpáticas excusas. Lo siento mucho.
me he equivocado y no volverá a ocurrir. Medios de comunicación de todo o Estado están aquí para gozar das, seguro, simpáticas explicacións do presidente da Deputación. Estamos en ascuas. Nunha carta remitida aos medios o xoves 27 de abril, despois de que a Deputación emitise unha nota de prensa na que dicía que o presidente non ia a facer declaracións, Baltar pedía desculpas. Escribo estas liñas para trasladar públicamente as miñas desculpas polo acontecido na tarde do pasado 23 de abril. Como xa dixen onte, eu son a primeira persoa en lamentar as consecuencias dunha situación dolorosa para min, derivada dun erro illado pero que non é, dende logo, adecuado. Cumprín o pagamento da sanción administrativa tal e como estou a disposición para colaborar en calquera dilixencia ulterior. O que está intacto é o meu compromiso coa provincia de Ourense. Unha verdade. Este non foi o primeiro despiste do presidente da Deputación de Ourense, ou polo menos non foi o primeiro despiste do coche que habitualmente conduce Baltar. El coche fantástico es una trepidante aventura de un hombre que no existe en un mundo lleno de peligros. Segundo informaron os xornais digitais Público e Luces, ese mesmo coche foi multado por circular a máis de 150 km/h nunha estrada limitada a 90 entre Monforte de Lemos e Ferreira de Pantón. Neste caso, o conductor non foi identificado, aínda que as autoridades de tráfico o intentaron, o que significou que o importe da multa chegase case a triplicarse. Máis tarde, Radio Ourense Cadena Ser informou que ese mesmo coche que adoita conducir o presidente da Deputación Provincial de Ourense foi multado nos últimos anos ata en 10 ocasións. Despistes, xa saben. Quen conducía o vehículo de titularidade da Deputación que foi sancionado 19 de decembro de 2021 por exceder tamén o límite de velocidade na Nacional 120 nas proximidades da localidade luguesa de Monforte de Lemos? Eu non conducía ese vehículo e de acordo co informe emitido polo xefe do Parque Móvil de Presidencia resultou imposible identificar o conductor. Mañá, ou hoxe, ou onte, depende de cando vexan este vídeo, está prevista a comparecencia do presidente da Deputación de Ourense nos xulgados de Puebla de Sanabria por un presunto delito contra a seguridade viaria. Por causas que non teñen nada que ver con este asunto, o xornal La Región estreou o segundo capítulo da serie da tempada. Así comezaba a grabación desta edición de Noticias Dispersas realizada o 8 de maio ás 7 da tarde, pero a actualidade fixo que todo iso do que falábamos perdese validez moi rapidamente. Na noite do 8 de maio publicouse que o presidente da Deputación intentaba evitar a súa declaración alegando que o seu abogado estaba ocupado. Que casualidade. Na mañá do 9 de maio, os xulgados de Puebla de Sanabria informaron que a declaración podería realizarse por videoconferencia. Vamos, que non colou. A estas horas, en torno a 1 da tarde, non trascendeu nada da declaración. De feito, non sabemos se se realizou ou non. Nun seguinte corte de vídeo, no que seguramente estarei con outra roupa ou o pelo máis curto, falaremos sobre esta cuestión. Ou non, porque isto é un sen vivir. Saúdos, como prometido é débeda, interrompémonos a nós mesmos para dar conta da última hora da comparecencia do presidente da Deputación de Ourense ante os xulgados de Puebla de Sanabria. O abogado do presidente non se presentou, o que obrigou a aprazar a vista. Polo tanto, corriximos as nosas palabras e o que algúns desalmados poderían chamar tácticas procesais dilatorias, parece ser que, finalmente, sí que colaron. Devolvémonos a conexión a nós mesmos. Que viaxe, que viaxe. No libro non chegades hasta o final. Creo que acabas de sacar a segunda edición. Pode ser que as meñas fontes do libro, non? Non, creo que non. O que están a facer fornadas novas, tal, pero edición nova creo que non. Digo que hai que acabar a historia, non? Que agora xa desde hai unha semana xa sabemos a fin. Sí, no, porque claro, isto quedou Isto foi en maio de 2023 claro. E hasta 2025, ata hai unha semana, non... No, o libro rematámoslo en verán do 24. Sí, claro, quedou fora esta breve condena, porque é unha condena moi por riba, non? E logo que non se sabe, non sei se alguén o sabe, comentara a Loti, hai parte da Garda Civil da tasa de alcoholemia e de estupefacentes, pero non aparece en ningures, eso.
Non se menciona en ningún lado eso. En algún momento penso que se dixo que non se lle fixo. O non se lle fixo, se cae un papel a algún lado. Ou algo, non sei. Si eu li en algún momento que non había, no atestado non había ninguna proba de alcohol. É unha cousa... Nin drogas, nin outras drogas. Claro, nada. Vamos, iba polo aire. Pois sí, entrou a Madrid, me parece ser que dando unha volta por Palencia. Porque Palencia é moi bonita. Palencia é unha cidade moi bonita. Que bonita. De Palencia tamén se fala no libro. Finalmente, despois da fuxida cara adiante de Baltar Fillo, está gozando agora dunha cómoda xubilación no Senado. Acaba de ser condenado e parece que, polo que din os líderes do partido, aquí non vai pasar nada. Vai pasar algo, Cristina? A ver, eu son a menos indicada porque estou desconectada agora mismo, pero seguindo a tónica habitual, supoño que non. Creo que hai máis senadores ou cargos do PP condenados que siguen en... A ver, creo, non sei, penso que se va a aferrar a acta e penso que se Feijóo deixa terá que explicar os motivos polos que pide que metan na cadea casi a Sánchez por unha cosa de Begoña Gómez que da súa muller que non foi xuzgada. Pois isto que foi xuzgado, condenado, pois non parece ser que non pasa nada. Paréceme que non va a pasar nada, eso é o que penso. Aquí nunca pasa nada. O libro remata cunha frase que de Jácome, que vímola aí no vídeo electoral. Jácome, Democracia Ourensana, non é de izquierdas ni de derechas, é de Ourense. Un argumentario que ten moitísimo que ver co argumentario dos Baltar, que a ourensanía era o máis importante, máis alá das siglas. Empezou con Franqueira reivindicando dende a Acción Popular Ourensana a ourensanía, seguiu co baltarismo, co fillo inventándose ese término de ourensanía que yo regalou de Luis Tosar, o poeta que estuvo en Cuba a escoitar eso da cubanía e chegou aquí o regaloulle eso en ti, reivindica a ourensanía. Eso é o que penso eu, vamos. Fixo un montón de merchandising en toallas, non sei que. Os bancos das aldeas levan o logotipo da Ourensanía. Un logotipo que era un O con a U dentro que parecía unha... O smile e a cariño dos bonecos. Pois tal. E logo chegou Jácome coa ourensanidade. Nin de esquerdas nin de dereitas, que o que din todos os de dereitas, pero de Ourense. E fixo a mesma xogada, eu penso que orientado por Baltar Pai. Teño a intuición de que se ven e de que se falan e de que están en contacto, pero é unha intuición, vamos, miña. E a piques estivo de Ourense volver coller polo pescozo o PP de Galicia e a maioría da Xunta de Galicia si chega a ter o segundo deputado autonómico. Jácome conseguiu pero parecía que podía conseguir o segundo. Co cal estaría de novo a ourensanía, ourensanidade, Ourense, eso, como se chame? Ourensanismo. Ourensanismo, chamalle X, outra vez o clientelismo político, de novo, o clientelismo político basease neso, no poder. E ter ese poder na Xunta de Galicia de poñer presidente, de que te deixen facer e de que tal, pois é moi goloso. E penso que esa é a xogada de Jácome, asesorado por Baltar. Eso é o que eu penso. Pois moitísimas grazas, Cristina, moitísimas grazas, Alfonso. Imos rematar sendo un pouco positivos, porque todo cambiou. Desde 2023 temos unha nova deputación e todo é fantasía, todo é unha maravilla. Estamos nun novo mundo. Dentro vídeo. Hoxe é 17 de xullo. Hoxe é un día histórico en Ourense. Por primeira vez en 33 anos, o presidente da Deputación Provincial non se apelidará Baltar. As ourenses sentímonos perdidas e sen rumbo. Hai un extraño e profundo baleiro no noso corazón. Que será de nós? Porque seguro que todo vai cambiar. Ou non, xa que a presidencia da Deputación Provincial continúa en mans do Partido Popular en virtude do acordo con Gonzalo Pérez Jácome. Xa saben o intercambio de cromos que se repite. Gonzalo Pérez Jácome queda co Concello e o Partido Popular queda coa Deputación. Todo correcto. A expectación é máxima e moitas son as persoas que quixeron achegarse a este edificio ás miñas costas, o Pazo Provincial, para gozar dun momento histórico.
Seguramente Ourense, xa que o Partido Popular mantén a Deputación Provincial, continuará sendo a capital de todas as cousas belas, puras e fermosas. Seguiremos, por suposto, a cola de todas as estatísticas posibles. Será tal vez esta a legislatura na que perdamos a suficiente poboación como para deixar de ter os 25 deputados provinciais actuais? Quen sabe? Viviremoslo xuntos aquí, en Noticias Dispersas, porque en Noticias Dispersas somos moi de momentos históricos. Na segunda votación, o candidato do Partido Popular, don Luís Menor, acadou a maioría simple do número legal de membros desta corporación, polo que procede a súa proclamación como presidente previa prestación de xuramento ou promesa na forma legalmente establecida. Prometo, pola miña conciencia e a miña honra, cumplir fielmente as obrigas de presidente provincial de Ourense con lealdade al rei, gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do ordenamento do Estado. Nunha elección a presidente da Deputación de Ourense non pode faltar, por suposto, a Real Banda de Gaitas da Deputación Provincial. Un exemplo do noso folclore de raíz, se a nosa raíz fose escocesa. Todas as autoridades asistentes ao acto están agora dentro do Centro Cultural Marcos Valcárcel despois de asistir á interpretación do Himno de Galicia, un espectáculo fascinante. Desde Noticias Dispersas recomendámoslle a gran parte da clase política presente neste acto que aprendan o himno galego, porque o playback notouse un pouquiño, só un pouquiño. Estamos dentro do Centro de Cultura Popular Marcos Valcárcel, onde os convidados e convidadas a este acto están tomando un refrixerio. Vemos que as cousas están preparadísimas. Aquí, ás miñas costas, temos un fotocall coas palabras Mandato 2023-2027. Todo cambiou, como dixo o presidente da Deputación, porque isto seguro que foi gratis. Moitas grazas. Gracias a todos por vir. Perdón pola dispersión que unha ten.